Polas noticias que nós temos e o que estamos vendo, pareceme que non vai a ser moi frutuosa a reunión, pero bueno, temíamos o peor, vamos a esperar que nos conteste, que nos diga que medidas se van a tomar ou que non se van a tomar, que axuda vamos a ter, se hai algunha medida xa pero para allá, ou se non, bueno, pois xa falaremos todas as cofradías de España, non? Aínda que non hai de momento unha proposta en firme, o anuncio do Goberno de destinar 65 millóns de euros para toda a flota española é, segundo o sector, insuficiente. Que o que estou vendo agora, hasta me parece unha ridiculez o que anunciaron, esas axudas de 65 millóns para toda a flota española. Eso, bueno, eso é as axudas que se están generando polo artículo 25 dos fondos FEN que quere aplicar Bruselas agora. Eso parece para nós unha risa, que non valen para nada. Vamos a mirar como van a estruturarlas, como van a facelo. Xa che digo, non sei o que vai a pasar mañán, o que nos dirá o ministro, pero bueno, o que estamos vendo pola prensa, o que estamos vendo nas noticias, a nós non nos convence de momento. Haberá que agardar os acordos que resulten da xuntanza prevista para este mércores ás 5 da tarde. Posteriormente, a Federación de Confrarías convocará unha reunión para decidir se desconvocan o paro ou continúan amarrados de xeito indefinido.